a cola en innovación e en investimento do Estado español e tamén de Europa. Os datos son absolutamente claros. O gasto en I+D+I en Galiza per cápita é o inferior de todo o Estado. O esforzo en I+D+I, o que se mide por a porcentaxe de gasto de PIB que se realiza, está tamén a cola. Pero o peor é que descendeu nos últimos anos, dende o 2008, onde o esforzo era de 1,04 ata o 0,85 neste momento, cando o propio Tratado de Lisboa pon un horizonte no 2020 de chegar ao 3% e onde, o Estado español está alrededor de 1,2%. É dicir, que estamos moi lonxe de chegar á metade de onde deberíamos estar no 2020. O sea, que nos 4 anos que nos quedan xa podemos duplicar ou triplicar ese esforzo na porcentaxe en relación co PIB. Pero claro, este déficit no investimento, este déficit no esforzo de investigación e no esforzo de innovación ten consecuencias claras. A primeira consecuencia a sufren os propio persoal investigador. Iso que se denomina tantas veces fuga de talento significa que persoas novas, que persoas formadas, que persoas que fixeron un esforzo moi importante na súa formación, tanto para teses de doutoramento como en proxectos de investigación, cando se atopan os 30 anos, 30 e poucos, teñen que emigrar. No último informe realizado da Ciencia Galega, a raíz do Día da Ciencia do 2014, podíamos ler titulares como o seguinte: a ciencia galega, un tren detido que vai custar arrincar. Por qué? Porque o persoal investigador decreceu nas administracións públicas un 17% nos últimos anos e no ámbito empresarial un 6,2%. Todas estas persoas formadas, altamente formadas, tiveron que emigrar. Xa sei que tamén, dende o debate do Estado da Nación, podemos escoitar como o presidente Feijóo decía que non emigraban. Literalmente, desaparecían, evaporábanse, porque non emigraban. É dicir, despois de estar formados, se van a outro país a traballar, cal é o termo que podemos utilizar para iso? Cal é o termo? Evaporación, tránsito cara a un país que efectivamente lle dé oportunidades na innovación que despois tristemente non llas dá, que moitos desos investigadores non atopan ese traballo para o que foron formados. E outra consecuencia é que, a pesar de estrategia inteligente, Industria 4.0, a realidade é que o número de empresas que utilizan a tecnoloxía o que podemos considerar empresas innovadoras decrecen en Galiza. Dende o 2009 ao 2013 desapareceron 8.777 empresas ligadas a sectores de alta e media tecnoloxía. De feito, según os datos oficial do IGE, as empresas tecnolóxicamente innovadoras decaeron casi un 50%. Revisando as memorias dos orzamentos que vamos a debatir a partir desta semana neste Parlamento, podemos ver como o perfil dos chamados emprendedores ou emprendedoras é tecnolóxicamente nulo. Fundamentalmente, iso que se denominan emprendedores, en un 90% son empresas sin base tecnolóxica, sin innovación. Polo tanto, cal é a situación? Unha grande desfeita no ámbito da investigación e da innovación. E, curiosamente, quero recordarlles, señores deputados, non vai a comparecer a Axencia de Innovación nestes orzamentos. Comparece o INEGA, comparecen direccións xerais que non estábamos habituadas á súa comparecencia e, en cambio, a Axencia de Innovación comparece. Si realmente queremos falar de Industria 4.0, de estrategia inteligente, como é posible que non comparece a Axencia de Innovación e que comparece o INEGA? E non teño nada en contra do INEGA, pero quero decir que dentro da Consellería de Industria é absolutamente incomprensible, se non é por electoralismo, ademais do cutre, non electoralismo e tal siquiera de grandes titulares, que comparece o INEGA e deixemos abandonada a innovación. Por iso, hoxe presentamos unha iniciativa que consta de 3 puntos. Que se analice a situación,
Si efectivamente hai un investimento en I+D+I, como é posible que todos os indicadores vayan á baixa? Por tanto, pedimos unha análise exhaustivo, unha investigación independente de cal é a situación do I+D+I en Galiza. Un segundo, se aparece un imposible, que é a dotación de fondos orzamentarios para o 2016 que dupliquen ao 2015. E non esa leve subida, corríxamen, se non é así, de 6 millóns de euros segundo análise funcional dos orzamentos. Segundo análise funcional. É dicir, todas as partidas dedicadas á investigación ten unha subida únicamente de un 1%, 6 millóns de euros. E, por último, que programa vai facer o Goberno para que os mozos e as mozas, os investigadores e as investigadoras recién formados non marchen do país? Que proposta concreta vai a traer o Goberno para establecer un programa que non solamente sexa a foto dun día, que está ben, que está moi ben que un investigador de prestixio regrese a Galiza, pero para ter unha bolsa de persoas contratadas que porque quero recordar que aínda neste momento, e aquí, bueno, temos exemplos dos Parga Pondal, como sufriron quedarse sin as bolsas e despois non atopar traballo. Pois tamén demandamos un programa para a contratación de mozos e mozas vencellados á investigación, porque quero lembrar que o primeiro aspecto para ter empresas innovadoras é ter persoal investigador formado nas nosas universidades e nos nosos centros tecnolóxicos. Por eso sometemos a debate esta iniciativa, porque consideramos moi importante que teñamos ben analizado e ben coñecido cal é a situación do I+D+I, porque os indicadores son alarmantes. E o Partido Popular e o Goberno nos di que todo de maravilla, como escoitamos na última comparecencia en esta comisión do director da Axencia de Innovación. E claro, se así vemos que dos orzamentos comparece o INEGA e non comparece a Axencia de Innovación, temos que pedir explicacións, bueno, polo menos ao Partido Popular, e as pediremos tamén ao conselleiro o día que compareza. Por eso someto a votación de todos os grupos políticos esta iniciativa. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Adán. Por parte da Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez, tenga. Bueno, pois nós imos apoiar esta iniciativa. Nós sempre dixemos que o Partido Popular nunca